A Pobra do Caramiñal súmase un ano máis á conmemoración do Día da Diversidade Sexual. O Concello presenta unha programación centrada na sensibilización, a visibilización e a defensa dos dereitos das persoas LGBTI. Baixo o lema O orgullo de ser, o Concello da Pobra do Caramiñal adírese novamente á campaña provincial Liberdade de ser e sentir, impulsada pola Deputación da Coruña con motivo do día 28 de xuño, Día da Diversidade Sexual. Con esta iniciativa, a Pobra do Caramiñal reafirma o seu orgullo e o seu compromiso firme coa diversidade, a visibilidade e a defensa dos dereitos de toda a cidadanía, independentemente da súa orientación sexual ou identidade de xénero. Por iso, o noso lema é a Pobra orgullo de ser, porque o noso orgullo é precisamente o orgullo de ser e sentir libres. Entre as actividades previstas figura a difusión a través das redes sociais de diferentes palestras virtuais que abordan a diversidade sexual desde diversos ámbitos, unha iniciativa que pretende chegar á veciñanza o traballo que se desenvolve en Galicia a prol da igualdade e da inclusión. Nesta ocasión, queremos achegar á veciñanza información sobre o traballo que se está a realizar en Galicia a prol da diversidade sexual. Para isto, durante toda a semana, do 22 ao 26 de xuño, publicaránse nas nosas redes sociais ligazóns directas a vídeos da canle de YouTube da Deputación da Coruña, con 4 palestras virtuais que son gratuitas e accesibles para todo o mundo, denominadas palestras diversas, que dan a coñecer da man de diferentes especialistas e activistas en áreas como o deporte, a infancia e a adolescencia, medios de comunicación e literatura, a realidade deste traballo. A programación inclúe tamén distintas accións de visibilización nos espazos públicos. A bandeira LGTBI xa loce no balcón da Casa Consistorial e unha lona coa mesma simboloxía foi instalada nos Xardíns Valle Inclán como mostra do compromiso municipal coa diversidade. Queremos que este orgullo se vexa e se sinta no noso pobo. Por iso, dende o pasado luns 22, a bandeira LGTBI está colocada no balcón do Concello. Ademais, os espazos públicos énchense de cor coa instalación dunha lona LGTBI nos Xardíns Valle Inclán, un símbolo do noso compromiso cunha contorna segura e inclusiva. Así mesmo, instalarase unha mesa informativa na entrada do Concello para distribuir material divulgativo e de sensibilización, incluindo información sobre recursos de apoio e actuación fronte á discriminación e á violencia. Para achegar información a pé de rúa e interactuar directamente coa veciñanza, instalaremos unha mesa informativa na entrada do Concello. Estará operativa 2 días, o venres 26 e o luns 29. Alí distribuiremos material de información e sensibilización que incluyen unha breve guía de actuación nos casos de violencia, así como dípticos informativos e material de sensibilización. As actividades complétanse cun reforzo dos fondos da Biblioteca Municipal, que incorpora novos títulos da temática LGTBI co obxectivo de fomentar a educación en valores, a empatía e o respeto entre persoas de todas as idades. Anunciamos hoxe tamén unha nova dotación de libros de temática LGTBI para a Biblioteca Municipal. Queremos que a mocidade e as persoas adultas teñan acceso a referentes positivos e a lecturas que fomenten a empatía e o respecto. Entre os títulos podemos destacar Vivan las uñas de colores, Fora do normal, Federico e sus familias, Lodo, Comida familiar, entre outros. Desde o Concello destacan que a educación, a información e a cultura continúan sendo ferramentas fundamentais para construir unha sociedade máis igualitaria e libre de discriminación, coincidindo coa celebración dunha data clave para o colectivo LGTBI.